Entón, un pouco, é dicir, que facer para ir cambiando ese modelo de financiación municipal, que é unha das cousas que o Benres nos contará a nosa coordinadora nacional, que tamén de presupostos sabe latín, porque tivo que pelear os presupostos de Ferrol cando entramos a gobernar co Partido Socialista nunha cidade de casi a punto de crisis por unha crisis endémica que vive dos anos 60, dos anos 70, é que os concellos teñen un problema serio de financiación, como temos que aprobarlo, que a presión social que facía a cidadanía, é dicir, todas as demandas de guarderías, todas as demandas de axuda para libros, as demandas de axuda para transporte, todo eso están soportando os concellos, é algo evidente, que aparte sistemáticamente se oculta, pero que sempre está a Federación Española de Municipios e Provincias para recordar, é que, sobre todo, a Constitución, unha gran parte da normativa, di que os concellos teñen que ser independentes. Non poden estar tutelados por un Estado. Isto non é o modelo de concello franquista que dependía exclusivamente do Estado central. A Constitución deixou claro a autonomía financiera dos concellos e a necesidade de que os concellos se definiran automáticamente ou autónomamente. Co cal, cando, como cidadáns responsables, moitas veces criticamos a situación dos concellos, tamén temos que unha frase que é unha frase que sempre recollo Izquierda Unida, que o problema dos concellos non é unha crisis de liquidez, senón unha crisis de solvencia. Perdón, é unha crisis de liquidez, non é unha crisis de solvencia. Nos creemos nos concellos, creemos que son importantes e son determinantes para a consolidación democrática nun país. Un país como Portugal, que temos aquí ao lado, xa fai moitos anos que sabe disso. Portugal, o desenrolo do poder autárquico que chaman o poder local, é moi importante. A cidadanía e máis pode darse o caso de que forzas políticas, como o caso do Bloco de Esquerda, en unhas eleccións parlamentarias saquen 15 diputados, en unhas municipais saquen só un alcalde en todo Portugal, non? É dicir, a xente controla e sabe perfectamente a importancia do Concello, a importancia da Xunta de Ceresía, que é incluso unha descentralización do Concello, porque serían as nosas, por así decirlo, parroquias, non? Pero son figuras administrativas. Outros países é moi importante, o caso, por exemplo, de Londres, onde o Concello de Londres é casi outra administración, e ten casi poder recaudatorio, de tal maneira que o Concello de Londres foi capaz de firmar con Hugo Chávez un acordo para a exportación e importación de petróleo, é algo importante. Un Concello capaz de, a pesar de ter un bloqueo económico, eles foron capaces de que os cidadáns de Londres, por un acordo con Venezuela, lle fora máis barato, os cidadáns de Londres con menos recursos, lle fora máis barato repostar nas gasoliñeiras do territorio municipal de Londres. Nós non temos un problema. O problema dos nosos concellos non é de solvencia, non é de modelo, principalmente de liquidez e de que non se quede desenrolar unha administración que, por desgracia, ainda que pareza que non, estamos acostumbrados a que non sexa así, se funciona ben e máis controlable pola ciudadanía do que parece. Hubo grandes picos nos anos 90, isto é un dato da Fundación Provigo, ata o ano 2008 era de 168 millóns de euros de obra contratada. Se vedes o dato de obra contratada ainda non o fixeron público no 2009, o baixón é brutal. O famoso que diga o alcalde, non, que diga que son 45 licencias miente. Bueno, pues entón minte o INI, minte casi todas as administracións económicas cando di que a baixada de obra contratada e ejecutada nos concellos é brutal. En algúns casos se fala do 68%. No caso de Madrid é tan terrible que se fala de miles de millóns de pérdida por este imposto, que en Vigo non é tan importante, no caso de Madrid é determinante. E a débeda do Concello de Madrid é brutal, xa vai por un estatus superior á débeda dos concellos. E, sobre todo, non queremos que sexa así porque devalúa a realidade da capacidade financiera dos concellos. Unha persoa que fora totana, como fomos cando nos levaron ali, ou unha persoa que fora Seseña, cando foi o vocero, sabía que Seseña, o Concello de Seseña, obviamente non tiña a riqueza declarada cando gobernaba o PSOE. Foi chegar a Izquierda Unida e, efectivamente, todo eran obras e licencias contratadas polo vocero. É irreal unha población de 200 habitantes que tivera uns orzamentos municipais que parecía que podían facer o que lle dera gana. Incluso, antes de que logo o propio vocero o dixera, o Concello de Seseña iba a pagar a chegada do AVE á población. Estamos falando de que os concellos se untaron de miles de millóns de dudosa legalidade moitas veces, como o caso de Marbella, demostrar que
que os orzamentos moitas veces se inflaban con diñeiro que viña pois, incluso das mafias rusas. É un problema. Nós pensamos que devalúa a capacidade real dos concellos. Hai concellos que da noite a mañá viven un boom inmobiliario, crecen os presupostos e logo se colapsan, como pode ser o caso de Gondomar. Nós vivimos un problema serio, se colapsou, de repente acabou a actividade constructiva e se deu conta que non é só construir, é dotar de servicios a xente que vive ali, o cal se genera un doble problema. Estos son datos indiscutibles. Cando se plantexou o Plan Xeral de Vigo, estos datos estaban exactamente arriba da mesa como están aquí. Estos son datos do Instituto Nacional de Vivenda. O parque de vivendas desocupadas en Vigo é de 20.000, máis de 20.000, porque hai máis vivendas de outro tipo. Se se fixera realmente un estudo por técnicos da Xunta visitando o que fixeron, por exemplo, cando foi o Pau de Navia, que foron a comprobar se efectivamente a xente vivía ali, os datos serían moito peores. E o censo de Vigo, que é a segunda tabla, está equilibrado prácticamente. Se vedes a diferencia entre o ano 96 e o ano 2008, estamos falando de 15.000, 20.000 habitantes. O censo de Vigo non justifica o Plan General, non justifica nin a edificación. E máis, pensamos que o censo de Vigo non justifica nin a construcción dunha sola vivenda máis, porque se redistribuíra a vivenda desocupada ou se dera saída a segunda vivenda, porque hai moita segunda vivenda que en realidade é aquí se fala de segunda vivenda, pois por aquí no principales. Estamos falando de que no caso de Vigo hai 30.000 vivendas non principales, e vivendas secundarias que pode ter a xente. Moita desa vivenda non principal sabemos que é vivenda desocupada, e o temos claro. Sacar todas as vivendas, vía impositiva, vía legislativa, o concurso significa aumentar o aluguer. Os que onde podedes ver Estocolmo, este programa de viajeros que se veía en Estocolmo, todo o mundo en Estocolmo vive en vivendas alugadas, é o Estado o que regula o aluguer, o cal non hai contratos en negro, nin hai inquilinos que non salen, nin este tipo de cousas que son os argumentos que di a xente para non alugar. O Estado controla e se o inquilino non sale, la policía, porque é o Estado, la gente que lleva la gente de alquiler, el inquilino sale escoltado pola policía. Este tipo de cousas hai que empezar a adoptar no sistema urbanístico español, nomeadamente no sistema do reparto da vivenda. Porque estamos falando de que temos un problema serio de desocupación de vivendas. As dúas grandes economías en recesión ahora mesmo no Estado, na Unión Europea, España e Irlanda, que somente España e Irlanda construímos máis da metade de toda a vivenda que se construí en toda Europa. Nos invitou unha vez Televigo a un debate no que tamén estaba Proín, e o dato sangrante é que nos últimos 50 anos construímos casi toda a vivenda, o doble da vivenda que se construí desde a Edade Media no Estado español. É dicir, unha verdadeira barbaridade. Creo que o parque de vivendas á altura do século XIX era a mitad do parque de vivendas que temos agora. Xa concentrouse a construcción en pequenos. Isto non vou incidir porque é algo que todos coñecemos, é algo evidente, non? Pero se non fan falla máis vivendas, se non se van a construir máis vivendas porque a recesión económica vai parar, porque os traballadores non imos ter capacidade para, incluso que non temos vivenda en propiedade, acceder a ela, estamos falando de que se incorporan, cada ano se incorporan novos rapaces que cumplen 18 anos ao mercado de traballo. Cada ano os rapaces teñen menos recurso económico porque os salarios, eso está na negociación colectiva, son peores. Os contratos son peores. A situación, en fin, todo o mundo sabemos que eu cobro máis con un irmán pequeno, e un irmán pequeno cobrará máis que, porque esa é a realidade deste país. Os salarios nos últimos 10 anos subiron un 6%. Quen vai a comprar as vivendas? Obviamente ninguén, é algo evidente. Este problema do pinchazo inmobiliario. Co cal, as vivendas que haxa, tenemos que buscar a maneira de evitar que sigan sendo un coto especulativo. Entón nos pensamos, a propiedade inmobiliaria pode ser unha fonte esencial de financiación dos concellos? Sí. Nos pensamos que sí. A propiedade en sí. Penalizar a propiedade de vivenda pode ser unha fonte de financiación dos concellos? Hai que matizarlo, pero sí. Sí que pode penalizar. No caso de Vigo, 50 millóns de euros se recaudan por IBI. 22% dos ingresos do concello. Isto, tedes que verlo, son datos agregados, pero isto é desarrollable porque todos os concellos, moitos concellos do goberno que o fan, que se fai.